A Mariña ofrécenos experiencias únicas como a que descubrimos no concello de Foz, o Espazo Caritel, un lugar no que a natureza e a arte van da man grazas ao artista multidisciplinar Daniel Río, máis coñecido como Caxigueiro. A só 200 metros dunha das xollas patrimoniais de Galicia, a Basílica de San Martiño de Mondoñedo, podemos gozar dos 3.500 metros cadrados deste espectacular xardín botánico, incluído nas listas dos mellores e con maior encanto de Galicia, así como dun edificio de estilo contemporáneo que acolle parte da obra deste polifacético artista mindoniense. O xardín, do que se encarga persoalmente, conta cunha interesante colección de especies botánicas, tanto autóctonas como exóticas procedentes de diversos continentes. E, aínda que xa é unha obra de arte en sí mesma, o feito artístico acentúase cando percorremos e atopamos espalladas algunhas das súas obras. Pero, ademais, a beleza do Espazo Caritel transfórmase segundo a época do ano que o visitemos. De xaneiro a marzo, o principal reclamo son as camelias, as que outro ilustre mindoniense, Álvaro Cunqueiro, definiu como as luces do inverno en Galicia. Aquí podemos gozar de máis de 100 variedades desta dama das flores, que chegou do extremo oriente da man dos mariñeiros e que atopou en Galicia un clima e terra ideais. Cambiamos de estación e visitamos o Espazo Caritel tamén en verán, cando moitas flores están no seu esplendor. En esta época do ano, cando podemos gozar doutras das grandes protagonistas do xardín, as hortensias. Aquí hai máis de 60 variedades de todas as formas e cores, pero tamén atopamos outras flores como dalias, claveis ou rosas. A experiencia desta visita inclúe ademais a entrada ao edificio do arquitecto José Moscoso, de liñas cadradas e marcadas, moi axeitadas para as obras de Caxigueiro que se amosan no seu interior. A exposición permítenos facer un repaso pola traxectoria do creador a través de mostras de algunhas das súas series máis emblemáticas de fotografías, esculturas e obras de cerámica. O Espazo Caritel, un proxecto que se remonta a 1990 e que abriu as súas portas ao público en 2018, é un soño de Caxigueiro feito realidade do que tamén podemos gozar, con cita previa, todos os amantes da beleza, tanto da paisaxe como da súa arte.